O Servizo Galego de Saúde e as 3 universidades galegas veñen de asinar un convenio de colaboración para a elaboración de un protocolo de acompañamento psicolóxico que ten como destinataria a poboación universitaria galega. O seu obxectivo principal será velar polo benestar emocional da poboación moza nun momento da vida no que se producen importantes cambios, nova residencia, distanciamento familiar, maior exixencia académica. Neste senso, a Xunta destinará unha partida de 60.000 euros, 20.000 por universidade, para a realización de actividades formativas e divulgación. O Executivo galego traballa na elaboración dun novo plan no ámbito da saúde mental, no que se van definir as liñas de actuación de cara aos vindeiros anos e no que o benestar da poboación xuvenil será unha das súas liñas estratéxicas.